madre recursos. Viva la caza. Hoxe, couto de caza de A9 Televisión atópase en Lobios. Aquí asistiremos á 9ª edición da Festa da Caza do Xurés, organizada por Xurestés. Gastronomía e naturaleza en estado puro e a partes iguales. Acompañádenos. Aquí vosotros dos, mira. Frank, en un momento dado, alguien que le mande un calentón por aquí. Aquí ya está saliendo. Non me graves que despois quedo comendo. Bo. Deixa estar.
Víctor. Víctor. Botades meio que un platillo de fideuachi. Un platillo de fideuachi. Dame la tapa del ajo de... Ponlo aquí en la punta. Ahí está. ¿Qué quieres? Ah, un momento. No, ahí va. Eso de llega domingos, Alberto. No, esto fue bueno. Bueno, pois aquí, as portas do Parque Nacional de Peneda Xerés, estamos con Domingo Gonzalo. Boas tardes, Domingo. Boas tardes. Un auténtico espectáculo gastronómico isto que acabamos de vivir hoxe pola tarde aquí, Domingo. Bueno, espero que sí. Bueno, o mellor que pode dicir so des vos, os comensales, e todos a xente que probou isto, non? O que te podo dicir é que os platos están todos limpios, polo tanto, eso é como nas bodas, é boa soñada. Coméntalle un pouco os espectadores da Nove Televisión, que preparastes aquí hoxe, prácticamente en directo, Domingo? Bueno, pois preparamos un quiche de ciervo con fabas con unha faba loba, vale? Que é tipo a faba de Lourenzano. E despois tiñamos un xabarín guisado con setas, con cogomelos, e levaba un xanei de piña con pera e melocotón e cunha mermelada así de mazán, vale? E tamén tiñamos un ciervo guisado e un arroz de jabalí de corzo, perdón, un arroz de corzo. Ao final, todo o show cooking é relacionado con carne de caza. Claro, é que estamos na festa da caza do Xurés, entonces sempre intentamos, cada ano que femos un show cooking, un ano faémolo en Portugal, outro ano faémolo en España, non sempre no mesmo sitio, non? Na Galicia. Entonces, en un concello diferente. E cada ano faemos platos diferentes, innovamos, para que non sea sempre o mismo. A parte da gastronomía, que volvo a repetir, os platos están todos vacíos, dá gusto ver este hermanamiento entre cazadores exclusivamente, casi. Home, claro, a ver, as fronteiras son imaginarias, non? Que nos puxo? Nos non, non? Entonces, que mellor que levarnos ben dunha parte e doutra, non? Porque seamos portugueses españoles ou galegos e portugueses, non pasa nada. Somos todos irmãos, vivimos todos xuntos. Se convivimos máis que a xente de aquí da Raia que cos madrileños ou cos cataláns, non? Entonces, non ten por que haber diferencia. Levámonos. Hai xente que eu vexo que é de aquí, non? Da parte portuguesa, e vexo a cada semana, 2 ou 3 veces na semana. Na parte española, ou veño aquí. É como se non houbera unha fronteira. A fronteira é imaginaria, pa min. Incluso cinexéticamente, constame que hai un intercambio importante, que cazan cazadores portugueses aquí. Xustamente, hai cazadores
portugueses que ten a licencia galega e van cazar os nosos cotos de caza, os nosos tecores, e hai cazadores galegos que ven aos cotos privados de caza portugueses. Entonces, que mellor que levarnos ben, é estar hermanaos e loitar todos por o mismo, por a caza. Falando de loitar pola caza, vamos na novena edición da festa xa da caza do Xurés. Como evolucionou o domingo? Madre mía, pois o primeiro ano foi no Polideportivo en Lobios e non ten nada que ver coa hora, non? Fomos mellorando, fomos innovando, a xente seleccionase, claro, porque hai xente que, bueno, ven o barullo e tal, pero hai xente que seleccionase por si sola, non? Entonces, os bons siguen vindo, os malos van quedando atrás. Pero, bueno, eu prefiro os bons e os malos, algún día se queren entendelo, que a maneira de pensar, de ver as cousas, a caza, o estar xuntos, o convivir e tal, é a maneira de poder ser personas, pois eu entendo que debémoslo facer. E seguiremoslo facendo, en cuanto haxa forzas. Aquí en este mundillo cinegético, pese a quen lle pese, cabemos todos. Claro que sí. Isto non é... A ver, hoxe en día nadie vai ao monte para comer, vamos para disfrutar. Matamos unha peza, matámola, que non se mata, pois para casa. Comemos, almorzamos xuntos, comemos, damos unha parrafada, uns contos, e cada un á súa casa. E a semana siguiente volvese. Entón, por que levar normal, por favor? Non é como antiguamente que, bueno, non fai tantos anos, va, que era unha envidia, a ver quen mataba máis, quen non mataba máis, a ver se eu podía joder ao outro. Pois eso acabouse, penso eu. A festa é casi como unha boda. Hoxe é o víspero e mañán, digamos, é o día do casamento. Como unha boda gitana, perdón. Sí, que dura máis días. É dicir, que nos espera mañán abaixo no balneario? Pois mira, mañán no balneario temos unhas charlas, non? Da inclusión da muller, ven 3 cazadoras galegas, falar da inclusión da muller no mundo da caza, para demostrar que non é un deporte de machistas, de homes solo e de mulleres tamén. É que foron ben acollidas entre todos os cazadores, non ten por que haber diferencias. E depois temos un xantar, que seremos cerca de 250, máis ou menos, a día duxe, e os que estemos reservados. E o menú é un paté de lebre con cuello, cunha salsa con xanei de mazán, e despois unhos frutos rojos, unhos frutos vermellos. Depois temos un xabarín con castañas do Xurés e tamén con cogomelos, e temos un cervo con fabas da Lourenzá, e depois temos o arroz de corzo ao estilo do Xurés e a sobremesa. A sobremesa é un falso erizo de mar, é un tipo de croqueta de chocolate que parece un erizo, e depois leva un xeado arcoiris, ou arco da vella, para dicilo ben en galego, e despois leva un xirope de frutos vermellos, vale? Nada, pois a disfrutar. É bebida, é comida, é falar, é festa. Pois se te parece, falando de falar, citámonos mañán para evaluar a xornada de mañán. Perfecto. Vale? Espera, o postre tamén leva unha bica de castañas, vale? Leva un pastel de castañas, unha tarta de castañas, un trozo de tarta de castañas, e, bueno, para que disfrutar un pouco das froitas que hai aquí máis ou menos no Xurés, non? No territorio. Sí, no territorio. Bueno, pues entonces mañán citámonos, esperamos ter que volver a felicitarte, será a prova de que o menú estaba excelente. Moitísimas gracias por atender os micrófonos de Couto de Caza. Domingo González, presidente de Xurestec. Gracias a vos, aquí estamos, porque faga falta. Moitísimas gracias, mañán volvemos. Gracias a vos. Jornadas formativas
cun auge que temos ahora na caza, que antes non víamos unha muller na caza, hoxe xa tanto en Galicia como en España está crecendo as licencias a nivel dos toleados, porque van a volver identificadas nese libro. Fala dunha muller que morreulle toda a familia, pertenecía a unha tribu, foi criada por outra tribu, e ela sempre tuvo esa inquedanza de cazar e convertiuse nunha das mellores cazadoras de todas as tribus. Convertiuse nunha das mellores cazadoras e, sobre todo, cando chegaba a unha tribu, tiña unha cousa especial, iba acompañada dun lobo. Naquela época, ir acompañada dun lobo casi se convertía nun dios. Entonces, ela, a tribu que iba, convertiuse nun dios. Entonces, era un dios e por encima cazadora. Entonces, pido vos que o leades, se non lo lestes, é moi longo de leer, pero creo que o vai ver identificada nese libro. Sin máis comentarios, esta tarde ou esta mañá vamos a estar acompañados de Tania Núñez, cazadora, que nos vai falar sobre o presente da muller no mundo da caza, vale? Que vai ser a que vai iniciar as jornadas. Despois vamos a estar con doña Elisa Amado Parga, propietaria da Fixo Casa Queda, cazadora, realeira, que nos vai falar sobre a muller acompañada de cans. Despois temos aquí a doña Leticia Piedra, Leti Jun, que nos vai falar sobre os collares de caza GPS na caza maior e menor. Entonces, sin máis, damos un aplauso, non? Cedo a palabra a ti, Tania, para que nos acompañes un retiño, vale? Bueno, culta, preparada, de edad joven, cosa que es muy importante para el relevo generacional, ya que estudios demuestran que los hijos e hijas de las mujeres cazadoras cazan en un 99% y los de los hombres en un porcentaje inferior. A pesar de que sí es verdad que estamos en una afición donde el hombre nos supera en número, nos sentimos apoyadas y respetadas y siempre hay una minoría que no nos apoya, pero bueno, como en todas las cosas. Y vengo a un poquito a hablaros, bueno, Tania ya nos contó, pues socialmente, el papel de la caza, y yo vengo a hablaros de lo que es la caza, pues para mí, personalmente, lo que le puede aportar a mi vida, y cuáles son los pilares que me hacen finitos, cuando veo que recobran, cuando a lo mejor un macho está haciendo mucho daño y lo quitamos. Bueno, me encanta siento que soy parte de la propia naturaleza. Entonces, que tenemos un papel también los cazadores dentro de la naturaleza, y cada vez la población es como más urbana. Pues el hecho de yo sentir que respeto las piezas abatidas y que las consumo, pues me da tranquilidad. Y en resumen, pues es mi forma de vivir la caza. Yo creo que uno puede estudiar abogado y ser abogado, y uno puede estudiar cualquier carrera y convertirse en eso, pero creo que cazador se nace. Yo creo que es parte de mi genética, es parte de mi ser, y creo que cazando o no, voy a ser cazadora toda mi vida. Tener ese rastro, llegar al jabalí, levantarlo y perseguirlo. Y bueno, esta es otra modalidad. Aquí en donde cazamos nosotros se caza casi toda traílla, porque digamos los sitios son pequeños, el jabalí encama en sitios que son pequeñitos, y para nuestra forma de cazar no nos permite, digamos... 220. Eso fue la primera máquina que revolucionó el mundo de la caza, hasta llegar al punto que hoy en día que a veces es más importante nuestra máquina que llevar el propio arma, sobre todo para gente que llevamos perros. Es cierto que antiguamente también teníamos máquinas de radiofrecuencia, máquinas muy voluminosas, muy pesadas, que encima no nos marcaban la posición exacta del perro. Pero bueno, tenemos problemas de que se nos estropea un collar, cualquier cosa, nos lo tardan un montón en reparar, tenemos problemas en mandarlos a no sé dónde, tal, y al final acabamos la temporada sin el collar localizador funcionando. Pero entonces, claro, el problema que tenemos es que también cazamos en montes duros. Necesitamos collares que nos aguanten la resistencia, que nos aguanten los uzados. Bueno, pois atopámonos aquí no Xurés, na nova edición da Festa da Caza, e acompáñanos Tania González. En primer lugar, bons días, Tania. Bos días. Moitísimas gracias pola túa charla, e agora vamos a contar un pouco aos ointes de Couto de Caza cal é a túa experiencia no mundo da caza, Tania. A miña é moi boa. Eu empecé desde pequeniña, tiña 5 anos, agora teño 30, onde vai xa a época. Sempre me trataron moi ben, cando saquei no permiso de armas os mellores sitios intentábamos dar a min, vou cazar a moitos sitios por aí e a verdade é que non teño queixa ningunha. É dicir, a acollida dentro do colectivo foi excepcional? Sempre, onde fun sempre me acolleron de maravilla.
Hoxe en día temos, digamos, un problema engadido que é non só co tratamento que se lle dá ás mulleres dentro da actividade cinegética, senón que a imaxe social que se está trasladando sobre todo a través de redes, etcétera, etcétera, etcétera. Que estamos facendo mal para non ser capaces de trasladar os valores da caza á sociedade? Non o sei, a ver, eu creo que ten que haber de todo no mundo. En realidad, se todos fóramos iguales, sería moi aburrido. Entonces, non sei, eu creo que a sociedade o que polo que nos trata peor, digamos, ou nos ten apartados a un lado, é polo tema de matar. Eles pensan que nos matamos por diversión, e eu o que mato sempre o como, non deixo a carne tirada polo monte, nin cousas así, entonces eu é algo que non lle atopo explicación ninguna. Ao final, o de matar, primeiro, que tampouco nos vamos a seguir engañándonos a nós mesmos, matamos moi pouco, e encima é única e exclusivamente un momento final do lance, detrás deso hai moitísimo máis, verdad, Tania? Sí, claro, porque ademais a xente que fala, ao mellor vive nunha ciudad, non teñen cultivos, non teñen nada, eu sei, teño 30 anos e sei o que é sembrar as patacas, sei o que é poñer verdura, claro, que despois tú vexas que un animal ven e che desfai todo, pois claro, tampouco podes estar tú mantendo os animales do monte. Como expuxeches durante a túa ponencia, a caza é moito máis, é xestión, é control de daños en agricultura, é facer un labor importantísimo, porque que nadie se olvide que se non houvese caza, moi probablemente fose imposible circular polas carreteras, porque os accidentes están aí. Pouco a pouco tense que ir impoñendo o sentido común na actividade cinegética. Sí, claro, e además é eso, cando tú vas de caza tamén axudas a controlar plagas, a evitar moitos accidentes, que os jabalís agora andan pola ciudad igual que a nós. Agora vas a calquer lado e podes topar con un jabalí no medio dunha calle. Bueno, pois xa, para non darche máis traballo, cal foi a túa experiencia hoxe aquí en Lobios diante deste colectivo de cazadores? Bueno, a verdade é que estou moi contenta de haber participado e nada, espero volver máis anos. Pois nós o que temos é que darche as gracias, porque sin participación como a túa, pois non terían sentido este tipo de xornadas. Animarte a que sigas, sobre todo, defendendo a actividade, levando a bandeira de cazadora e de muller dentro do colectivo asociado. Moitísimas gracias, Tania. Gracias a vos. Bueno, pues seguimos por Lobios, lógicamente moi ben acompañados, en este caso de Elisa Amado. Bos días, Elisa. Moi buenos días. Bueno, acabas de darnos unha clase magistral, non, dúas, unha de caza e outra de cans. Entonces, temos que ir por partes. Primeiro, vamos a abordar, digamos, a muller cazadora que levas dentro, Elisa. Que te impulsou a ti a introducirte en este mundo da caza? A ver, sobre todo a familia. É que meu abuelo era cazador, vou cazar con meu pai, meu tío xa era cazador de jabalí, bueno, por acompañalos e porque sempre me encantaron os cas, sobre todo. Eu sin os cas xa vos digo que non cazaría. Falamos antes que a túa compañeira Tania tamén, é dicir, os cans son a parte fundamental da caza, o do lance, o da morte, da finalización do abate, eso é algo testimonial. Bueno, realmente sí, tamén ten a súa importancia, evidentemente, porque toda a nosa figura de xestión, se non se abaten pezas, non valería de nada, non sería como un entrenamiento. Pero realmente o que a mí me gusta e o que a mí me move é a caza cos cas, e se podo estar acompañándos, bueno, saquei o permiso de armas este ano, e levo 12 cazando, así que, a ver, este ano tocarame poñer no puesto algo. Pois xa que levas 12 anos cazando, e a xornada, digamos, estaba rodeada dese halo de muller cazadora, como se sinte Elisa dentro dun colectivo que a día de hoxe hai que reconocerlo, todavía é maioritariamente masculino? Realmente eu sempre tuve moita suerte porque sempre me encontrei moi acollida pola cuadrilla, moi querida, se acaso eu sempre cacei con compañeiros que me tratan como un igual. Realmente son un pouco os casos que che poñen nunha posición. Eu teño a suerte de aprender moito da caza con meu pai, de ir tendo sempre algún campo para irme defendendo e aplazando, e realmente sempre se vai exactamente igual os meus aplaces que os do resto, sempre como un igual, 100%. Entendo que se cadra non é así en todos os sitios, pero sí nos que eu teño a suerte de cazar. Cazas, digamos, sempre con can a traílla ou a veces practicas outra modalidade de caza maior? Non, sempre con can a traílla e, bueno, despois sempre estamos nas ceibas tamén, pero traílla. E como parece manifiesto que é imposible preguntarche de caza sin falar de cans, pois vamos a cambiar de tercio, como se decir, e vamos a falar de cans.
que lle pasa a Elisa e aos cans? Elisa e os cans son a miña vida, en general é que é eso. Todo na miña vida vira en torno aos cans, neste caso de caza. Creo que se algún día non tuvera cans de caza, tería outro tipo de cans de traballo, pero a mí o que me gusta é que, como sempre digo, os cans ganen o pienso. A caza é un sitio onde eu encontro unha paixón, onde podo traballar cos meus cans e dedicarme ao que me gusta. Falaches de paixón, falaches de traballo, porque tamén que nadie pense que os cans son de generación espontánea. Detrás de intentar ter un bo can de caza, primeiro hai que facer un traballo, que digamos, determinaches aí en varias facetas. Que hai que facer para intentar ter un bo can de caza, Elisa? Sobre todo o tempo, dedicarlle moitísimo tempo, xa di, como ben comentábamos antes na charla, unha boa sociabilización, unha boa cría, unha boa selección, pero despois é tempo e horas e horas. Nosotros entrenamos todos os días, solo paramos cando hai que parar por paro biológico, que ademais temos dous cotos, un que para maio, junio, outro junio e julio, solo me queda junio aí, o resto é todos os días, da igual que chova, que neve, que granice, todos os días os meus cans salen ao monte. E todos os días aprenden algo. Os cans aprenden, toda a vida do can vai mellorando. Non hai, o can ten 3 anos e non aprende, non. Os cans aprenden toda a vida, pero ti teslles que ir poñendo cada vez retos máis complicados. Moitas horas, moitísimas. A mí fíxate referencia a unha cousa moi importante que a veces pasamos por alto, que os cans aprenden toda a vida, pero os donos dos cans tamén aprenden toda a vida dos cans. Home, sí. Os donos somos os que temos que aprender e se queremos, os cans nos enseñan moito. Eu creo que os cans son os que nos teñen que enseñar realmente a cazar, a ler o monte, a ver as pisadas, se vou ao dereito, se vou ao revés, se son do día, se non son, se vou nun corzo, se vou nun jabalí, todas esas cousas xa se enseña o can e o monte. Bueno, pois xa temos a caza, temos o can, temos o monte, pero faltanos o afijo da queda, que digamos é o fillo predilecto ahora mismo de Elisa. Sí, o afijo xa levamos uns cantos anos desde que o dimos de alta. A Casa da Queda ven porque eu son da Casa da Queda, meu abuelo era Manolo da Queda e ora os meus cans, na súa honra, pois son tamén da Queda. Traballamos con un pequeno sabueso azul de Gascuña, que é unha raza que importamos de Francia xa fai uns cuantos anos. Bueno, é unha maneira, é un copyright, é unha maneira como de identificar os meus casos que salen da miña casa, e son cos que traballamos. En ese copyright, en esa historia, fixete referencia durante a túa charla a dous pilares moi importantes. O primeiro, a familia. Sí, home, a familia é todo. É o que, sobre o que hemos construído todo isto, porque realmente o apoio da familia, eu sempre lle digo de broma a meu pai, non hai unha muller que desde os 18 anos pase máis horas con seu pai que eu, o sea, estarás contento ou non sei, se cada veces está un pouco que tal, pero a familia é moi importante para poder soster isto no tempo, porque sin o seu apoio sería imposible. Implicación, dedicación, ben o dixeches, esforzo. Quero pensar que o compañeiro tamén tuvo que ver algo que ver, que pasase o filtro da actividade cinexética, é dicir, en esa casa solo se fala de caza. Mira, viñamos ahora de camiño e íbamos dicindo no coche, ui, aquí ten que haber moitísimos jabalís, ui, mira que montes máis vos para ceibar os cas. E constantemente, miña nai, meu irmão, son moi generosos con nós. Noite boa, fálase de caza. Meu mozo, cazador, meu sogro, cazador, comidas familiares, fálase de caza, vamos de paseo, mira este monte, mira este jabalí, non sei que. A caza come todo, e sin ese apoio e esa generosidade por parte dos que non son cazadores, que non é doado de aturarnos, imposible. E, por suposto, o meu compañeiro, se non chega a ser cazador, non hai Dios que me aguante. No, o mellor non era o teu compañeiro. Non sería o meu compañeiro, porque sería, neniña, que faz os domingos ás 7 da mañá en pé? Pois eso non aguanta calquera, se non é un cazador non se entende, desde logo. Bueno, pois nos quedanos moitísimas cousas, habrá máis oportunidade de seguir charlando con Elisa, faltaría máis, pero hoxe, lógicamente, temos que dar as gracias por trasladarnos aquí a todos nós esa vitalidade, ese esforzo, ese compromiso e, sobre todo, ese cariño, esa pasión de caza que respiras ti e toda a tua familia. Moitísimas gracias, Elisa. Moitas gracias a vos pola oportunidade. Gracias. Bueno, pois seguimos aquí por terras do Xurés e, lógicamente, moi ben acompañados. Vale, vamos a empezar de dereita a izquierda. Primeiro, Leticia Jan. Buenos días, Leticia. Buenos días. Acompáñanos tamén Marcos, da Armería Bergantiños. Buenos días.
E, bueno, acompáñanos Iván, sei que de Tano Papo, Pericán, bueno... Sí, de todo, algo de todo, bons días. O bo que ten Iván é que non fai falta presentalo. No, somos mundialmente conocidos en parte do estranxeiro e creo que vamos facer o noso paso a Marte en breve. Vale. Bueno, pues entonces vamos a empezar pola parte máis técnica, que ao final hai que agradecer a Leticia a charla que nos acaba de dar aquí en Lobios. E, bueno, contalle un pouco aos ointes de Coto de Caza, que expuxeches aquí hoxe, Leticia? Pues yo soy cazadora, trabajo mucho con los perros y vine a exponer un poco collares localizadores que tenemos ahora mismo en el mercado, los que nosotros principalmente utilizamos y los que mejor nos vienen para nuestra necesidad cinegética que practicamos. También vine a exponer un producto nuevo que tenemos en el mercado, que estamos ahora mismo probando, que es TR-Dog, que es un producto catalán, y que ahora mismo estamos en funcionamiento, probando a ver cómo va, para ver si de verdad merece la pena invertir nuestro dinero en ese producto, la verdad. Eu sei que a resposta é difícil, a pregunta é fácil, é dicir, que equipo recomendas a un cazador? E varme dicir, depende do que cace, etcétera, etcétera. Pero, claro, vou poñer máis difícil, un cazador tampouco pode comprar 2 equipos, se dá comprado un e pagado xa bastante. Cal é a túa recomendación, Leti? Mi recomendación ahora mismo, si es cazador de caza mayor como para caza menor, yo recomendaría Dog Trace, o en este caso es que estamos probando TR-Dog, está yendo muy bien, no sé si en un futuro cambiaré de opinión y diré TR-Dog, pero ahora mismo yo diría Dog Trace para ambas cacerías. Eso es lo que recomendaría. Bueno, pues falando de recomendar, se teñen pensado comprar unha máquina, poden ir á Armería Bergantiño, non, Marcos? Ali os esperaremos, decir, intentaremos darles o mellor trato ou ter todas as respostas para as súas preguntas. Como se ve, digamos, o sector cinegético desde o outro lado do mostrador, Marcos? Ben, a verdade é que ben, é dicir, a caza, pois, vese que sigue adiante, que cada vez hai máis xente xoven, a xente cada vez está máis preparada, máis informada, e a caza cada vez é máis técnica. Bueno, vese con todos estes equipos que hai máis variedade e podes escoller moitísimo máis. Falando desa variedade, desa incorporación da técnica á caza, os cazadores tamén somos máis técnicos cada día. Sí, tamén. É dicir, cada vez hai millores cas, seleccionase millores equipos, incluso nos coches, nos vehículos se ve, a xente cada vez vai máis preparado ao monte e eso notase ao final en todo, incluso nas armas e en todo, eso ao final notase un montón na xente en general, nas caza. Para ti, digamos, eso é un problema, porque tamén o cazador cada día é máis exigente de cara ao que está do outro lado do mostrador, non? Os cazadores cada vez exigen máis, Marcos. Efectivamente, sí que é verdade. Sí que é verdade, cada vez están máis informados, co tema de internet e todo isto, a xente xa ven moitas veces que as ideas moi claras, e sabe ben o que quere, é dicir, e despois eso, están moi informados, podenche rebatir certas cousas e tal, oblígate a estar sempre na cúspide, a estar sempre informado e a mellorar, a ter unha tienda, neste caso, pois que é un servicio ao público que sea veraz, que estar moi informado, pois sería o Pois xa sabes o que tens que facer. Estudiar, ofrecer ese mellor servicio, porque o que si está claro que tamén é verdad. Tamén intentamos probar todo, tanto en armas como en visores, como podes ver en equipos. Intentamos probar todo, estar ao día con todas as cousas que salen novas, que é o que nos levará algún día, a obter os bons resultados, ou iso intentamos. Falando de resultados, o colectivo cinegético é exigente, pero tamén casi seguro que tes comprobado que é un colectivo fiel. Unha vez que lle das un servicio, é dicir, devolveche fidelidade cara a ti e cara a empresa. Sí que é verdade que, o colectivo en general, o colectivo cinegético, se está contento, se ofreces un bon servicio, se a información que lle das é totalmente veraz e eres sincero con eles, pois ao final sí que che ofrece tamén unha fidelidade, e iso tamén é moi importante para nós, e tamén moi gratificante, por decirlo así, que ver que a xente está contenta, que volve, que isto que tira para diante, vaya. Pois moitísimas gracias, moita sorte e a seguir en este mundillo, Marcos. Pois moitísimas gracias a usted. Bueno, pois deixamos para o final, a veces o postre
é o que fai unha boa comida. Vamos a ver se somos capaces de non estropear a comida. No, comer, que vamos. Bueno, pois acompáñanos Iván, xa a túa compañeira nos explicou un pouco o tema de máquinas, Marcos nos dixo que o colectivo é exigente e que ten unha tienda a súa disposición, pero como vive Iván a caza? Mira, nós, como ben conoces, como nos conoce case todo o mundo, está no papo, vivimos a caza e intentamos transmitir ao resto da xente o que é a caza e non é matar, o que é disfrutar da naturaleza, como dicía Elisa, o vivilo, o que o levas na sangre, transmitilo ao resto da xente para intentar meter novas mulleres na caza, novos homes na caza, a xente nova, sobre todo enseñarlles que realmente isto é un deporte. Eso é o que tratamos nós de facer tanto nas redes sociales como colaborando con armerías, colaborando con as mulleres cazadoras, e estar aí para abrirnos a un mundo como pode ser o fútbol, como pode ser o badminton ou como pode ser ir xogar ao pádel. En que crees que fallamos? Porque cando as cousas pasan tamén temos que asumir casi como os entrenadores de fútbol, non sempre é culpa dos xogadores. En que fallamos para chegar a este punto e, digamos, ter que recuperar esa altura de miras dentro da sociedade respecto aos valores da actividade cinegética? Fallamos moito, creo que estamos un tránsito en Galicia, non? Falábamoslo máis ti, é un pouquinho así delicado, pero hai un tránsito da caza da menor a maior. A maior está en Galicia ahora mesmo subindo auges increíbles, na zona de Asturias, na zona de Fonsagrada, na zona de arriba, sí que leva moitos anos, pero ímoslo arrastrando hacia aquí, non? É dicir, vemos en zonas como Coruña, Pontevedra e tal, que sí que esa transición está nos costando un pouquiño e sí que hai moitas diferencias entre cazadores na mesma, non sabes? Porque somos moita xente con puntos de vista diferentes e en sí, como mellor, moitas veces non respetamos eses puntos de vista, non estamos acostumbrados porque levamos cazando a perdiz solos ou coellos solos, sabes? E aquí non, aquí a caza maior é unha caza en equipo, é unha cuadrilla, o propio nome o dice, e así que vexo que ao mellor eso sí que genera un pouquiño de tensións, sabes, genera un pouquiño, e é unha pena andar competindo entre cuadrillas, que ao final e ao cabo somos todos amigos, que podíamos tomar unhas cañas, pasarnos ben, comer un chorizo xuntos, e ver que incluso conozo casos de familias enfrentadas pola caza, o que nos debe unir, non nos debe separar. Elisa comentaba moi ben, Leti tamén, Tania tamén, a caza é moitísimo máis que ese abate final. É que o abate final é unha mera recompensa aos cans que fixeron o traballo. Ese é o meu punto de vista. Esa é unha recompensa que debemos facer polo traballo dos nosos cans. Pero realmente as piezas de caza non son todo. A pieza de caza é a culminación a un traballo, pero ese traballo é moito antes. Hai que localizar o jabalí, hai que poñerse en contacto cos puestos, hai que, sabes, hai un traballo previo enorme antes deso, hai que criar o cachorro, hai que, neste caso, entrenalo, hai que ir ao monte. Tens que preocuparte de ter o teu equipo ao día. É un traballo previo tan grande que non é só a culminación desa peza de caza. Ese é o que sempre se tratou de transmitir desde Tano Papo, tanto na caza como na pesca, retransmitir que non só é matar. Isto ten moito máis. Isto ten moita camaradería, moita amistad, conocer amigos, ora imos comer, contar unhas risas, tú mintes, meu mintoche máis. Ese é o bonito da caza. Aquí a maiores de todo eso estamos nun entorno incomparable. E por desgracia, digo por desgracia, os habitantes van a menos en estas zonas. Entonces, a caza tamén influye como desarrollo económico en este tipo de territorios rurales que cada vez máis están despoblados en Galicia. Eso, bueno, aquí, ben o ves, estamos no Xurés, é un sitio privilegiado para cazar, eu levo varios anos vindo aquí cazar, invitado por Fran Lusitano, e digoche, eles teñen hotel, temos moita amistad, eles non directamente dependen da caza, pero sí que algo moi importante para poder estar aí é a caza. Digo eles, como digo aquí os cazadores, xa propio para os cazadores, tal, porque realmente aquí, ahora sí, no verán sí, no verán sempre ven xente, ven pasear, ven facer as súas rutas, ven disfrutar da naturaleza, pero o verán son uns meses, como comprenderás aquí en Galicia, temos este verán, e o resto do ano de que vivimos, de que comemos. A xente ten que traballar tamén, senón o único que queda é desplazarse a Ourense. O que pasa? É o que che digo, a caza como motor económico na zona, digamos, rural galega é primordial, porque vai unha cuadrilla e chega aquela cantina que no Brao sí que ten xente porque ven xente de fora, pero no inverno non, e deixille unha comida de 20 ou 25 personas. Esta é a realidade de Galicia, e ese home pois colleu un aire para ese mes, sabe o que quero dicir? E imos mañá a tomar unhas cervezas, esas cervezas que se van tomar todos os días ao acabar de cazar, ali, contar esa, oi, mira, escapou nos outros, ponos outra e tal. Eso parece que non, pero ao fin de todo isto é moito diñeiro que deixa nesas aldeas, neses sitios que normalmente non irías en tempo de inverno, porque
se non vas a practicar esta modalidade ou se non vas cazar, non deixarías ese diñeiro. Eso é moi importante. Digamos que estamos medios enfermos cinegéticamente falando. Sí, estamos moi enfermos. Temos que seguir en esta lucha e temos que, bueno, pues, xornadas como as de hoxe, xornadas como as de fai uns días, hai uns días estuveste na Ponte Nova, digamos, danos pulo para ver que somos capaces de transmitir, pero ao mesmo tempo que todos somos necesarios para transmitir o mesmo mensaxe, Iván. Sí, Manuel, tes toda a razón. Somos moi necesarios neste mundo. Que quere dicir? Ir a esa feira, ir vir hoxe aquí, dar o meu punto de vista, compartir cos amigos, é o que dicías ti, económicamente, un quedas a dormir, outro tal, todo eso é moi importante para a caza e iso é o que hai que facer ver á sociedade, que somos importantes. Somos importantes por todas estas cousas, non só por matar, somos importantes porque gastamos, bueno, moitísimo diñeiro, falamos de localizadores, falamos de armas, falamos de... Cada día somos máis profesionales, que falaba agora Marcos, meu compañeiro, eso genera un gasto enorme. Quere dicir, nós traballamos para cazar moitas veces. Iso ten que verlo tamén desde o medio económico. Ten que ver desde o medio de que axudamos a conservar. Para cazar aquí hai que abrir pistas, que despois a xente que fai senderismo aproveita. Axudamos tamén a facer desbroces, poñemos, por exemplo, neste caso aquí, a perdiz, cazan a moi pouquiño porque era unha cousa que estaba case extinta e agora están a conservando, apenas a cazan, pero se non fora polos cazadores que a reintroduciron aquí, non habería. Quer dicir, axudamos tamén á conservación e ao mesmo tempo axudamos tamén ao pobo nos tempos de inverno, no tempo que realmente, cando é menos xente teñen, económicamente os cazadores vimos aquí e deixamos o noso diñeiro. Quere dicir, facemos un aporte á sociedade moito máis grande que a quitamos. Quere dicir, o feito de matar unha pieza de caza. Bueno, pues tenemos que seguir na lucha, hai que seguir. Que a conciencia tranquila, pasarános como os equipos de fútbol e de baloncesto, daremos todo o que poidamos. Aí estamos. E moi probablemente volveremos a toparnos nestas lides, Iván. Un auténtico placer. Gracias, Manuel. E xa sabes, a túa disposición. Igual, gracias. Maté de coello. Maté de coello. Maté de coello. Ketchup. Muy rico. Yo la compro todos los años. Bueno, pues ahora pusieron con fama también. Vai quedar os mellores xogadores sin cartas, cara. O que parte reparte e va a mellor parte. Moi ben. Fantástico. É unha pinta extraordinaria. É o louco é bonito.
A cociñeira que di? Está moi bueno, Muy bueno. Despois dá muchas recetas. E o venado sempre vai que as papas. Ai, ayer o jabalí puxeron unhas frutas, pera, albaricoque, estaba moi rico, Algo que pica, Que tal está o caso? Non me máis do jabalí. O jabalí está bo, eh? ¡Vamos! Hay otro lado, atenta madre.